José Luis Méndez Romeu, moi bons días. Hola, bons días. Voceiro do PSD no Parlamento Galego, estréase nestas novas funcións e estamos, como decía, na Cámara Legislativa Galega coincidindo co debate do Estado da Autonomía. Cal é o Estado de Galicia? Lamentablemente malo. En realidade, moito peor en todos os sectores que hai 5 anos cando o señor Feijóo tomou posesión. E o máis sorprendente é que logo de tanto tempo, logo de ter gastado 50.000 millóns de euros, ningún dos grandes problemas de Galicia están no camiño da solución, nin no ámbito do paro, onde desgrazadamente as cifras medran de mes en mes, nin na mellora dos servizos públicos, estamos asistindo a todo tipo de restriccións mediante taxas e mediante repagos, nin tampouco no ámbito da xeneración de recursos para impulsar unha política de crecemento. Que fixo este goberno da Xunta que non teria que ter feito ou que non fixo que teria que ter feito? Eu creo que o máis importante é que o goberno galego non estivo a prol do crecemento económico. Estamos perdendo a oportunidade de loitar contra a crise e nin siquiera hai unha política alternativa de atención aos desempregados. As persoas que en Galicia perden o seu emprego teñen enormes dificultades para recuperalo máis que noutros territorios de España e a Xunta prácticamente non ten medidas de actuación nese ámbito. Alén diso, é moi preocupante o deterioro dos servizos públicos. Onde antes existían servizos universais baseados na igualdade e na gratuidade, no ensino e na saúde, neste momento se están introducindo discriminacións mediante pagos, mediante taxas, que significan dificultade para moitas persoas, significan crebar o principio de igualdade e significan tamén, sobre todo no ámbito da saúde, a entrada do capital privado para xestionar hospitais, para xestionar centros de saúde, en definitiva, pasar de un modelo tradicional de servizo público a un modelo de mercado. Fala de destrucción de emprego, onte na súa intervención falou da destrucción do estado de benestar, pero esa destrucción de empregos comenzou cun goberno socialista. Sinte que hai unha corresponsabilidade no que está acontecendo do seu partido? A crise internacional comeza no ano 2008. Evidentemente, dende ese momento, as cifras de emprego van en aumento, pero a estas alturas hai territorios en Europa ou en España onde se está loitando activamente contra o desemprego, mentras que en Galicia continúa medrando. É dicir, o que diferencia a Galicia doutras comunidades de España é precisamente ese incremento moi rápido do paro nos últimos anos. E fronte a iso, precisamente, é tan sorprendente a inacción do goberno, porque o normal sería que se estivera situando no cerne da preocupación do presidente e que iso tivera un reflexo no orzamento que vai ser aprobado en vindeiras datas. Se fora vostede voceiro do PSOE, neste caso no Parlamento andaluz, que lle diría a presidenta andaluza? Porque as cifras de paro son aínda peor que as de aquí. Sí, pero con un sistema de servizos públicos moito máis desenvolto, que atende a máis persoas e que quende paliar precisamente as situacións que neste momento se están producindo, mesmo de depauperación, mesmo de pérdida da capacidade de atender ás propias familias, e todo iso en Andalucía ten un nivel de cobertura distinto. Partindo do feito de que históricamente as diferencias da economía de Andalucía e en xeral do sur de España con respecto aos do norte son moi importantes. Falou de NCG onte na súa intervención. Me gustaría que me aclarara exactamente que se refería con eso de que NCG continúe sendo galega. Falamos dun banco público abertamente, como fala, por exemplo, o Bloque Nacionalista Galego? E por qué? É posible ter un banco privado en Galicia. Por que Nova Galicia Banco, que neste momento ten tantos posibles compradores, que é tan apetecible, por que non pode seguir sendo unha entidade galega autónoma? Pero que significa exactamente ser unha entidade galega autónoma? Ser un banco privado galego, é dicir, que o FROP, que vai a vendelo, o capital público vai se desfacer do banco antes de 5 anos. Pero alguén ten que mercar eso, alguén quere ter que mercar eso, non? Ese é o traballo que ten que facer a Xunta, buscar esos compradores. Si estamos vendo que hai capitais estranxeiros, que hai capitais do resto de España interesados, non existirán, ante tan boas perspectivas de negocio, capitais galegos. De verdade foron esgotadas todas as posibilidades para ter accionistas. Pero en quen pensa vostede? Non lle vou a poñer nomes. Todos sabemos onde están as fontes de recursos en Galicia. Se trata de actuar.
ou se trata en todo caso de conquerir unha maioría de capital galego que garanta que os órganos de dirección continúen en Galicia. Porque no momento que as decisións sobre créditos non se adopten eiquí, perto das empresas, perto das familias, teremos moitas dificultades. Claro, pero vostede que coñeceu ben o funcionamento destas entidades por dentro, esa posibilidade estaba en riba da mesa durante moitísimos anos e as cousas acabaron como acabaron. Quero decir que ter o control próximo das entidades financeiras parece que non acaban de garantir que as cousas vayan como teñen que ir, non? Sen entidades financeiras, a economía galega ten un problema. Nos últimos anos en Galicia perdéronse 2 caixas de aforros e 3 entidades bancarias. Por que se perderon as caixas? Pois as caixas se perderon, primeiro porque tiñan entrado nunha dinámica de endebedamento moi forte e, ademais, moi forte no sector inmobiliario. Cando se desploma o sector inmobiliario, as caixas galegas e a meirande parte das caixas de España se atopan con que os seus activos valen moito menos. Pero falta de control tamén dos consellos de administración e da propia administración pública? Sen dúbida, houve unha falta de control por parte do supervisor. O supervisor en España e o Banco de España está claro que non exerceu de xeito axeitado, alo menos para impedir que esa burbulla medrara tanto. Supervisor que nomeara o seu goberno, o seu partido, quero decir. O supervisor funciona de acordo coas súas normas, ten un estatuto de autonomía plena e non está subordinado ás órdenes do goberno. Así funciona o Banco de España e todos os supervisores en Europa. Bueno, falou onte dun plan para crear 30.000 postos de traballo. Como? Pois evidentemente achegando recursos. Nós imos propoñerlle no debate das resolucións que se habiliten 250 millóns de euros, explicaremos de onde deben sair, para con eso contratar alo menos a 30.000 persoas no sector privado, nas empresas privadas. E persoas que teñan un perfil determinado, fundamentalmente as persoas novas que teñen menos dun ano de experiencia laboral, fundamentalmente as persoas que teñen máis de 12 meses de antigüedade no paro e logo os colectivos con máis dificultades de inserción. E con iso creemos que se pode dar un sinal moi importante tanto ás empresas privadas que van a poder crear emprego neto, falamos de emprego neto, non de sustitucións, e tamén unha mensaxe de esperanza a eses 288.000 parados. Sí? Son cifras posibles, porque coa cifra que propoñemos simplemente estaríamos no gasto en políticas contra o desemprego que se facía no ano 2008. De onde sairían eses 250 millóns? Teñen que sair fundamentalmente dunha modificación da fiscalidade en Galicia. En Galicia hai que tender a unha fiscalidade máis progresiva que atenda fundamentalmente as rentas máis altas que hoxe teñen un tipo marxinal moito máis baixo que noutros lugares de España, que atenda ao patrimonio, é dicir, que grave a riqueza, e tamén que explore novas vías de financiamento fiscal, por exemplo, mediante impostos á banca ou aos depósitos bancarios ou ás grandes superficies comerciais. Sen esquecer que todavía estes días coñecíamos que o goberno galego vai a ter 53 millóns suplementarios de financiamento mediante o imposto sobre os carburantes. O sea, que fala de incrementar os ingresos e non de recortar os gastos, deduzo. Evidentemente, somos pragmáticos, somos conscientes de que no momento actual hai moitas necesidades de gasto, pero creemos que todavía se pode traballar moito máis sobre os ingresos. Falou onte tamén de sanidade, supoño que ningún goberno quere recortar voluntariamente en sanidade. De onde poden sair os recursos tamén para que este modelo que todos coincidimos, que é tan estupendo, non se vai ao garete como algúns están advertindo que está acontecendo? Bueno, permítame que disinta. Hai gobernos que sí queren recortar na sanidade. Hai gobernos que están moi interesados en abrir espacio ao negocio dentro do sector público. E, polo tanto, este é un deles? Eu creo que o goberno galego está comenzando a dar esos pasos. A construción de un hospital en Vigo mediante unha concesión a 30 anos a unha entidade privada absolutamente contestada por todo o sector facultativo é un comenzo dese proceso. Aquí, de momento, en Galicia, onde se está actuando é mediante a imposición de taxas tanto na farmacia ambulatoria como na farmacia hospitalaria. Nos parecen abusivas, nos parecen desproporcionadas e, sobre todo, parécenos que o sistema sanitario en Galicia e en España, no estado actual da nosa economía, é perfectamente sostible. Non é un gran peso, non é un peso insoportable sobre o PIB. E, polo tanto, creemos que o goberno non debería de enviar ese sinal aos cidadáns
de empezar a introducir criterios de mercado e de discriminación. Que tipo de lastre ten o PSDG e de forma extensiva o PSOE como consecuencia de ter gobernado en España ata hai pouco tempo, ata hai 2 anos prácticamente? Teñen dificultades para construir un discurso que a xente merque, no bo sentido da palabra? Bueno, creo que o Partido Socialista, logo de perder as eleccións en España, pois evidentemente entrou nun proceso de reflexión que no momento actual comeza a ser superado e volve a poñer diante dos cidadáns 2 feitos. Dunha banda, o fracaso das políticas dos conservadores e doutra banda, as alternativas da socialdemocracia. E creemos que ese é o camiño no que hai que continuar a traballar a partir de agora. Fala da socialdemocracia, pero parece que en Alemanha están a punto de chegar a un pacto os socialdemócratas cos demócratas cristianos de Angela Merkel. Non sei de que forma eso pode influir no discurso do Partido Socialista aquí, porque ali parece que sí que son quen de chegar a acordos e que a socialdemocracia sí que é quen de gobernar ou de cogobernar cun partido que representa Angela Merkel, nin máis nin menos. Sen dúbida, sen dúbida. E se miramos con certo detalle como funciona a economía ou os sistemas de protección en Alemanha, seguramente veremos que estamos moi lonxe todavía en España. Hai unha cultura distinta, froito de moitas décadas de traballo parlamentario, hai unha cultura política tamén nas propias organizacións partidarias diferente, e, polo tanto, ali se pode dar un escenario que en España, como en xeral noutros países do sur de Europa, é totalmente inviable. Claro, pero ese escenario é inviable por culpa dos políticos, porque sí que hai a sensación de que a xente, a cidadanía, nestes momentos tan terribles nos que estamos, si vota de menos a capacidade dos políticos de chegar a acordos. Pero os políticos... Por que a xente sí que demanda eso e os políticos, os representantes desa xente, non acaba de ser capaz de chegar a eses pactos? Nos acabamos de ofrecer onte mesmo pactos concretos e, ademais... Pero teñen algunha esperanza de que esa oferta se concrete? Unha vontade de diálogo. Non escoitamos unha receptividade excesiva no presidente da Xunta. Se pode adiantar máis nese vieiro, sen dúbida. Está a Xunta nesa vontade? Eu son escéptico, porque ten maioría absoluta, porque pode facer o que legitimamente considera necesario, e porque en 5 anos non amosou ningún interese polo diálogo prácticamente en ningún tema de interese en Galicia. O sea, que desbota a posibilidade. Teño a sensación polo que está dicindo de que non é nada optimista. Nunca. A política é diálogo e hai que esgotalo. E falaremos, polo tanto, mañán das nosas propostas de resolución. Escoitaremos as dos outros grupos, coa vontade de buscar o mellor para sair desta terrible situación. Pero tamén co convencimento e a responsabilidade de que non podemos votar aquilo que é radicalmente contrario ao que os cidadáns agardan de nós. Bueno, onte o PSOE viviu unha situación un pouco extraña. Vostede estrenábase como voceiro do PSDG, estaba o actual secretario xeral no poleiro, digamos, na tribuna de invitados, estaba o antigo secretario xeral nun sitio distinto no que acontecía normalmente, unha serie de cambios. Como está levando o grupo todas estas mudanzas? Pois, con normalidade, é un grupo que ten unha vontade de traballo. A política do grupo parlamentario a dirixe o secretario xeral do partido, que é o señor Gómez Besteiro, que neste momento non sexa diputado non lle impide exercer unha dirección Pero non é raro, de cara a xente, eu póñome na cabeza da xente, non é raro que o actual secretario xeral, lóxicamente non participou nestas eleccións e non pode estar no Parlamento, non este no Parlamento, e o vello secretario xeral sí que este no Parlamento. Mellor tiña que sair o antigo secretario xeral do Parlamento e dar paso a outro. Son circunstancias sobrevidas. No Parlamento só poden entrar aqueles que foron elexidos no momento das eleccións. Pero se pode dimitir tamén de diputado, non? Sí, pero nin o grupo parlamentario nin o Partido Socialista consideraron que fora necesario neste momento que ninguén dimitira. Obviamente, todos os deputados teñen a súa acta a disposición do seu partido. Falou onte con Pachi Vázquez, tivo ocasión de comentar un pouco cal iba a ser o tono da súa intervención. Sí. Cree que estamos na liña aceitada. En todo caso, é unha liña que foi previamente debatida no seo do partido e do grupo parlamentario, e, polo tanto, o que estamos a facer resposta o que creemos que compre facer neste intre. E a xente, a cidadanía, cree que sabe o que está acontecendo estes días aquí? Eu creo que, en xeral, os cidadáns non teñen unha idea clara de para que sirve o Parlamento, non solamente
no debate do Estado da Autonomía. É unha entidade que está un pouco lonxana dos cidadáns, porque aquí o que se produce é un debate razonablemente abstracto. Se non existira o Parlamento, teríamos un conflicto social todos os días nas rúas. Os parlamentos foron inventados para sustituir ese conflicto por un debate civilizado. Pero conflicto témolo. Parece que non está disolvendo esa capacidade de conflicto. Non o nivel que podería estar noutras circunstancias. E, por tanto, o Parlamento é o sitio onde fundamentalmente se controla o goberno. As inquedanzas dos cidadáns, no tema, por exemplo, onte estaban ás portas do Parlamento as persoas afectadas por esa escandalosa exacción aos antigos emigrantes galegos en Europa, esas persoas estaban fora, pero tamén estaban dentro, trasladándonos aos distintos grupos a súa posición. Pero non hai a sensación, polo menos temos a sensación algúns, de que precisamente nestes momentos o divorcio entre a Cámara de Representación, que efectivamente é o Parlamento, e as inquedanzas da cidadanía é absoluto, xa que hai un muro que non é invisible, sino que é real e que a xente non acaba de sentirse representada polo que aquí acontece. Eu diría que hai un muro en xeral entre o goberno e os cidadáns. E entre a oposición e os cidadáns non. A oposición forma parte deste ámbito parlamentario, que é un ámbito menos visible. Pero ese labor da oposición, ao final, é o labor de trasladar a voz dos cidadáns e aquí, e de trasladarlla sobre todo o goberno. Entón, se o goberno ten receptividade, será quen de dar respostas aos cidadáns e tamén de trasladar esas respostas aos seus representantes. Bueno, estamos rematando xa, pero non quería deixar de facer unha última pregunta. Estamos falando do debate do Estado deste país, que é Galicia. Así que é Galicia? Que é Galicia? Pois Galicia é un territorio con unha grande capacidade pola súa posición cultural, social, o seu potencial humano, pero un territorio que non acaba de despegar nos últimos anos. En ese sentido, as estatísticas europeas nos están ofrecendo unha imaxe moi preocupante de nós. Creo que deberíamos de ter sempre a ollada posta na situación das comunidades das rexións máis adiantadas de Europa e ter, sobre todo, a vontade de chegar a igualarnos con elas. Xosé Luís Méndez Romeu, moitísimas grazas por atendernos aquí no Parlamento Galego. Imos directamente xa a continuar polos pasillos do Parlamento, nesta ocasión falando ca presidenta da Cámara Legislativa, con Pilar Rojo.